Os balcóns da fachada do casino converteránse mañá nun escenario especial. Acollerán o concerto de fin de curso do Conservatorio Noiés, ao que se unirá o espectáculo de luces. O curso escolar rematou hai case unha semana e agora é a quenda de ir poñendo punto final aos anos académicos en diferentes actividades. Unha delas é o Conservatorio de Noia, que celebrará o seu habitual concerto de final de curso e por segundo ano farao polas rúas da vila noiesa. Sacar a fora a sitios patrimoniais, sitios moi importantes na nosa vila, como foi o ano pasado a Praza do Tapal e este ano é a fachada do Casino de Noia. Entonces, uns 50-60 músicos van a interpretar varios temas dende os balcóns da propia fachada do casino, de aí o seu nome, do concerto dos balcóns. E é importante destacar que, ademais desta música, digamos, que vamos a poder disfrutar todos, tamén vai haber un espectáculo de luces na propia fachada. Para darlle valor a un edificio tan relevante e histórico na vila noiesa, o tráfico estará pechado para que toda a xente que o desexe pode disfrutar a pé de rúa deste concerto. Queremos felicitar ao equipo de profesores e o equipo directivo do Conservatorio de Noia, ademais, por suposto, dos propios rapaces e músicos que van a interpretar estes temas e darlle pois a noraboa por ese traballo e tamén un traballo que é educativo pero tamén é cultural e é patrimonial, non? Entonces, estas tres temáticas se centran neste gran concerto que esperemos que teña a mesma acollida ou incluso maior que a que tuvo o ano pasado na Praza do Tapal. A preparación deste concerto comezou logo de rematar o espectáculo da Praza do Tapal hai un ano, e o director do Conservatorio, Serafín Fernández, sinalou que se tiveron que enfrontar a numerosos retos técnicos. Que nos puxeron a proba, realmente. Entón, houve moita xente implicada para superar esas dificultades técnicas. Por eso, xa chegado este momento, despois de todo o ano de traballo, pois estamos ansiosos por ver o resultado. Uns problemas técnicos que, sobre todo, se refieren á parte visual, que tamén comentou Iván, pero, sobre todo, á parte sonora, porque ao estar os músicos en diferentes plantas, tiñemos nos ensaios que fixemos a dificultade de sonido que nos escoitaban uns aos outros, pero, bueno, todas esas dificultades fomoslas afrontando. E apuntou que todo parece indicar que o resultado será moi vistoso e poderá coñecerse mañá, 27 de xuño, a partir das 11 da noite. Esta posta en escena obrigará tamén a apagar o alumeado público. Que luzca un pouco máis toda, digamos, a coreografía, porque estamos falando non só a parte sonora, sino de coreografía, onde os músicos teñen que saber en que momento teñen que salir, ausentarse. Bueno, un despliegue bastante interesante para todos. A través do concerto farase un percorrido musical por diferentes etapas da historia. Dende a antigua Grecia hasta a música do século XXI. Entón vai ter diferentes paradas nos diferentes períodos, vai ser interpretado, xa importante, nun só acto, con diferentes paradas nos diferentes períodos, pero nun só acto, xa vai todo nun corrido, máis ou menos está previsto que dure sobre unha hora. Entón, como decía antes Serafín e Iván, unha das partes importantes do concerto non só é a parte musical, que si é que máis traballo puido dar para poder levar a cabo, pero tamén é a parte visual, no que xa vai ter en conta a iluminación dos balcóns, tanto de xeito individual como conxuntamente. Entón esperamos que sea un concerto bastante impactante. Nel participarán todos os alumnos do grau profesional de orquestra, banda e coro. Este concerto de balcón porá o punto final ao curso 24-25 e as actividades do xuño musical.